Seguimos entón a esta mesa que de algún xeito está a abordar a conexión entre a literatura galega e Emilia Pardo Bazán, con varias referencias que saíron nas presentacións das dúas convidadas, de Pilar e de Chus. Continuo agora e presento moi brevemente a Olivia Rodríguez González, que é profesora de Teoría de Literatura da Universidade da Coruña, para nós, sobre todo, autora de un libro fundamental sobre Vicente Risco, un libro que cambiou de algún xeito a historia literaria de Galicia porque abriu unha perspectiva de historia máis de tipo cultural que non se facía no ano 98 cando se foi publicado, todos lémolos con gran ilusión e con un modo moi desafiante, e que leva un tempo traballando tamén sobre literatura galega do século XIX, en concreto sobre Emilia Pardo Bazán, de quen vai ler un texto que se titula Dúas caras na proxección de Emilia Pardo Bazán sobre a narrativa galega do seu tempo. Pode ser? Sí. Grazas, Olivia. Grazas a ti, Alex. Vou primeiro deixar agua. O título é así: Dúas calas na proxección de Emilia Pardo Bazán sobre a narrativa galega do seu tempo. Empezarei coa proxección da narrativa de Pardo Bazán sobre as novelas galegas publicadas en Cuba no tránsito de séculos, cando a provincia acababa de separarse da metrópole, incapaz de resistir o embate norteamericano que, co pretexto da independencia, sucedía a España no control da colonia. Alí, dous militares, o liberal en exercicio Luis Otero Pimentel, tenente coronel ao mando do Castelo do Príncipe de Habana, e o carlista de Mondoñedo, Patricio Delgado Luaces, deportado á illa tras pasar polo cárcere de Santo Antón na Terceira Guerra Civil, a carlista, dan a luz na imprenta do semanario Follas Novas de Antonio Cea e Francisco Javier Ramil, senllas novelas en galego desde posicións políticas opostas, pero co tema común dos erros militares, a corrupción administrativa e a decadencia política da metrópole. Hai ligazóns entre a obra do cervantino Luis Outeiro Pimentel, a campaña da Capricorneca, e os escritos de Pardo Bazán sobre a perda de Cuba, pero vou determe na segunda das novelas, A Vesta, que Patricio Delgado Luaces firma co pseudónimo Xan de Masma, habitual nas súas publicacións. Estas consistían en artigos, cartas e crítica literaria ocasional. Nunha delas comenta precisamente o libro de Luis Outeiro Pimentel de decembro de 1898. Di non manter relación con él, porque era un carlista proscrito aí en Cuba, pero acabara combatendo na illa como voluntario contra a insurrección. Pola súa parte, A Vesta iníciase como folletín de Follas Novas en xaneiro de 1899. Patricio Delgado Luaces falece con 50 anos no transcurso da publicación en abril de 1900. Ata ese momento, e paralelamente ás entregas, publica inflamados artigos sobre o fracaso político español e a necesidade de rexeneración de Galicia, sempre atento ao enorme número de galegos establecidos na illa, que están a servir de motor regionalista e que eran os principais destinatarios de Follas Novas, revista de título rosaliano. Educado no Seminario de Mondoñedo, formado na carreira de comercio, gran lector e periodista culto e intelixente, Delgado narra a vida da miseria labrega nunha comarca da Serra do Xistral, asoballada por un cacique, alcalde de Mondoñedo, á altura de 1869. Alí nace o amor entre Pepa e Pedro, que na loita contra o cacique e alentado polo crego que lle fai de mentor, se une a unha partida carlista. Na segunda parte desta extensa novela insírense un diario de combate, varias cartas cruzadas para narrar as peripecias dun guerrilleiro carlista que termina detido e desterrado a Cuba. Volverá para poñer en marcha un proxecto de comunidade agraria baseada nos principios do socialismo cristián que impulsa o Papa Xoán XXIII. Todos os capítulos contan cun exordio didáctico sobre a situación política e os valores da cultura galega, que o tempo que ven xustificado polo medio da publicación fan que a obra recorde a idea que deste xénero tiñan os románticos alemáns e da que foi modelo Wilhelm Meister de Goethe,
Un xénero aberto no que todo cabe, desde ensayo, cartas, diarios, ata poemas líricos. Que ten que ver con isto Emilia Pardo Bazán? Ambos escritores coinciden ideolóxicamente, polo menos no tempo da Guerra Carlista contra Amadeo de Saboya e a Primeira República, pero quedan axiña separados pola afiliación do autor ao regionalismo de Alfredo Brañas, que nestes anos se aproxima, sen identificarse de todo, ao carlismo. Pero coinciden para empezar no título tomado de Émile Zola, A Besta, la Bestia. Aínda que o autor advirte no prefacio que non trata de emular a un novelista nas antípodas do seu ideal, presentar unha novela en Galicia de título zoliano significaba seguir o Ronsel de Pardo Bazán desde o momento no que ela incorpora, como se sabe, a literatura española, non o obxectivo, a transformación do mundo eliminando as lacras da sociedade da primeira industrialización, pero sí o método da novela experimental, campo de proba e observación onde se desenvolven os personaxes nun marco de determinismo xenético e social fotografado na súa fealdade e degradación. Axiña, o autor, amosa a ideoloxía contida no título, pois di referirse tanto á besta de carga, o traballador galego, como o déspota infrahumano que é o cacique don Policarpo, explotador de homes e depredador de mulleres. E cito, o brazo do castrón xa rodeaba a cintura da criada, que gorda estás, dame un chucho, e o pedazo de cocho empezou a amasar no corpo da xoven, sen que ela puxese máis resistencia que un estéñase quieto, señor. Despois levantouse e legábalo, e agarrándose ás paredes, pois pesáballe moito o mondongo co que comera e a cabeza co que bebera, foi andando pra cama a roncar de cheo, mentres outros asubiaban de fame. Pero a presenza da escritora coruñesa nesta novela revélase nidiamente nas digresións de Xan de Masma sobre o Parnaso galego. No capítulo 4 que pecha a primeira parte, o autor diríxese aos lectores para informalos das ben talladas prumas que se ocuparon e ocupan dos galegos. Murguía, Brañas, Curros Enríquez, Pondal, Pintos e tantos outros os que só lles pon a tacha de que seica por orixe aristocrática, seica por inclinación ao positivismo, esqueceron os labregos galegos. Fai excepción de Rosalía de Castro que soubo levar as, cito, queixas dun pobo que agoniza os cantares gallegos, e a seguir escribe: como non falar, xa que teño a pluma na mau, de Emilia Pardo Bazán? Sí, si este humilde xuízo chega hasta ela, que non chegará, sepa que a teño pola honra de Galicia, sepa que admiro a súa portentosa erudición, sepa que os seus escritos máis me parecen de home que de muller, non porque elas non sexan capaces como a nós de sentir e de pensar, senón porque son máis lixeiras. E sabendo todo isto, sepa tamén que, como adín que dixo Alfonso o Sabio, emendaríalle a prana a Dios, e ise gran talento e ise gran corazón houbera o feito nacer en un berciño máis humilde, para que sentira de cerca morriñas dos que non temos cartos para comprar aqueles seus parallaugas que describe no seu viaxe á Torre Eiffel, para que entón fora un apóstol convencido como foi Rosalía. Sei que chegasen ata Emilia Pardo Bazán estas palabras, pois a coruñesa escribía tamén para Follas Novas, publicando, por exemplo, nun número de abril, onde había unha das entregas da novela, o contiño Como será el molir. Agora ben, sexa como for, esta mostra indica que para a Galicia literaria do exterior, a finais do século XIX, Rosalía en poesía e Pardo Bazán en novela ocupan no canon unha posición semellante, o cal revela que a recepción lectora e crítica das dúas escritoras prescinde do criterio filolóxico en ocasións para distinguir claramente os sistemas galego e español, é dicir, non nos distingue. Segunda cala. En 1919 edita Vicente Risco, un dos renovadores da narrativa galega dentro do proxecto da xeración de 1916,
marcado pola Gran Guerra e a Revolución Rusa, o seu primeiro relato galego, do caso que lle aconteceu ao doutor Albeiros. Faino en Terra a Nosa, suplemento do xornal coruñés El Noroeste, onde aparece tamén a firma de Pardo Bazán, por exemplo, na necrolóxica de Pondal en 1917. Esta novela curta leva a pegada de La Sirena Negra, de 1908, obra de fondo mítico que enlaza coa bella lenda dos Mariño, incardinada na memoria cultural galega. Pero non vou referirme á lenda, senón á aparición do motivo da danza da morte no soño goyesco que Gaspar de Montenegro ten mentres vela a moribunda Rita Quiñones. Consiste na descripción dun paramento de existencia tan real que podemos admiralo estes días na exposición do delegado pardobazaniano ao Museo de Belas Artes da Coruña. Mergulladas no soño delirante, as figuras do tapiz cobran movimento e a éfrase oculta, porque o tapiz aparece como símil, fai revivir a danza durante 7 páxinas. Cito: «Tan doliente paisaje ofrecía los tonos secos y mitigados y polvorientos de los antiguos tapices. Cogidos de la mano, empujados por la sobrehumana ley, contra la cual no vale resistencia, alzando los pies juveniles o gotosos, meneando los troncos flacos o tripones, castañeteando los dedos rígidos, retorciéndose como debían de retorcerse los ardientes, en su rostro de martirio y locura, la multitud baila, baila, siguiendo al esqueleto que marca el compás y guía hasta el profundo agujero o sima abierto en mitad de la llanura, donde las parejas, alzando todavía la pierna para un trenzado, caen precipitadas». Agora ben, o protagonista Gaspar de Montenegro rexeita a escena por medieval, trasnoitada e triste. En nuestros tiempos hemos reemplazado la danza macabra por la danza griega de las ninfas y faunos, ronda jocunda, símbolo de la alegría de vivir. Anticuada está la procesión de la seca. Risco admira o tema artístico da danza da morte tal como Pardo Bazán o leva con óptica decadentista e macabra a esta novela de personaxe desquiciado por unha obsesión que atrae cara a sí e aos demais a traxedia. Toma un motivo e transforma-o en núcleo do seu relato de 1919 para realizar unha reflexión estética. Cito: «O feito real e verdadeiro da danza macabra foi coñecido sen dúbida por algún visionario da Idade Media e quedou na lenda e na arte, mais como tomaron nun senso simbólico, as xentes trabucáronse. Se non se advirte de primeiras, pois a noveliña xoga co humor nun contexto paródico das ciencias ocultas, unha nota a pé de páxina o certifica. Aclaro que o uso de notas a pé de páxina é un dos recursos humorísticos da novela. E cito: «O lector atopará unha magnífica descripción da danza macabra polo xeito das concepcións da Idade Media na novela La Sirena Negra da condesa de Pardo Bazán». Risco construe o relato arredor deste tema e da explicación ocultista da roda de esqueletos danzantes. Demel, conductor de Albeiros ata o ultramundo, habitado polo corpo astral tras a morte física, ten que cumplir unha tarefa encomendada polo coreógrafo libio Chubo, morto hai miles de anos e levado un día a un museo do Cairo, onde o colocan xunto co sarcófago de Tutankamón. E alí decátase de que o esqueleto exipcio debece por participar na danza da morte, pero non pode porque o envolven faixas con rescritos máxicos que as fan indestructibles, a non ser que alguén con dominio da maxia atope unha maneira de logralo. Albeiros, ocultista, atopa a maneira. Chubo acláralle que a danza macabra é un baile feliz no que os esqueletos festexan o desposamento da carne corrompida. A noveliña ofrece entón o paso da frase a descripción dunha danza con alardes de linguaxe rítmica próxima á vanguarda. Entón viu a danza xeral, delirante, louca, tola, frenética. Os esqueletes brincaban, corrían, botaban un tras doutro, facían roda como fan as bruxas e daban voltas como os derviches volteadores, rían, berraban, aturuxaban, facendo un rebumbio que deixaba sordo a un, e o que facía o acompañamento a orquestra cun prestísimo que facía tolear. Albeiros e o faraón collidos da man
metéronse no medio do baile e a loucura durou hasta que por riba do inmenso estrondo se ergueu como a trompeta do xuízo final o canto do galo. Todos os hombres, escribía Pardo Bazán en 1888, somos más obligados a ilustrar y enriquecer la lengua que nos es natural y que mamamos en las tetas de nuestras madres que la que nos es pegadiza y aprendemos en los libros. Apoyábase nos consellos que Don Quijote daba o cabaleiro do Verde Gabán e concluía que a lingua das clases cultas en Galicia era o castelán, polo que a linguaxe literaria soaba nos seus libros artificial e traducida. A resposta dos escritores da Escola Coruñesa con Antonio de la Iglesia e Uxío Carrea Aldao á fronte non se fixo esperar. Esa lingua nativa era o galego, oculto para a lingua dunha cultura allea. Inda máis, subxace esa lingua na escrita dos autores que se expresan en castelán, como subxacía na variante dialectal española de Pardo Bazán, engadido en meu, que salto. Cando a escritora conmemora xunto cos colegas membros da Liga Gallega da Coruña o terceiro centenario de 1905, que xa se mencionou aquí, da primeira parte de Quijote, está rodeada de contribucións que lle dan a volta ao seu aserto desafiante de 1888, co que intentaba invalidar o futuro dunha literatura galega que non se conformase co redil folclórico e aspirase aos froitos refinados da literatura catalá na narrativa. Pero saíulle mal o agoiro, pois esa mesma tacha foi convertida na acicate polos galegos que seguían o que Murguía chama aforismo político en 1891, que unha lengua distinta acusa distinta nacionalidade e que o escritor e historiador repetía no discurso de ingreso na Academia. Emilia Pardo Bazán colocouse en fronte da literatura galega cando tomou parte, a raíz do chamado desastre, no proxecto político rexeneracionista da nación española castelán centrista, sobre todo en ese momento. Ata 1885-88, enfrontárase por razóns morais e de clase, ideolóxicas e mesmo persoais con Curros Enríquez, con Manuel Murguía, salto as razóns das que xa escribín nun traballo anterior, pero non se enfrontou nunca con Eduardo Pondal, Benito Losada ou Valentín Lamas Carvajal. Pardo Bazán foi testemunha privilexiada do custoso proceso de consolidación da literatura galega resurdida anos atrás, a través das tres canles do proxecto rexenerador do regionalismo, o liberal progresista de Murguía, o tradicionalista e moi próximo ao nacionalismo futuro de Alfredo Brañas e o federalista de Aureliano J. Pereira. Formouse e fíxose escritora en Galicia e medrou no ambiente dos parladoiros e actividades culturais, moitas das cales ela terminaría liderando. Esa rica e complexa rede de sociabilidade cultural converteuna, malia todas as resistencias para establecer os marcos da literatura nacional e a literatura regional, en elemento canónico dinámico. De aí a reacción de Antón Vilar Ponte cando pouco despois de fundar as Irmandades da Fala, nesta mesma cidade, respondeu a certas declaracións sobre o particular, respondeu a doña Emilia declarándola ilustre inimiga. Con estas dúas calas, quería mostrar que na análise comparada ibérica do período 1899-1919 recoñécense as extensións entre un protosistema literario de forte heteronomía, como é o galego, e un sistema literario español en crise a esa altura, tanto por esgotamento de estética e de lingua literaria, como pola situación tamén de heteronomía que a encrucillada entre dous modelos políticos de construción do Estado provocou. En este tramo, Emilia Pardo Bazán, sen querelo, estaba no canon. Moitas grazas. Moitas grazas, Olivia.